las 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, tardes de cociña na Televisión de Galicia que nos encantan, pero sabedes que nos encantan? Que nos sigades nas redes sociais, @voltascoprato, e están penduradas todas as receitas e case somos 4.000, e estamos a tiro de pedra, así que seguídenos por favor en @voltascoprato. Sempre dicimos que as receitas a cousa vosa da xente que está na casa, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. É que Begoña é moi gracioso. Begoña entra así. Oxe. Só entrei hoxe así. Por que entras así? Porque estou moi contenta. Estás contenta hoxe? Estou contenta de verte, e a Julio tamén, estou contenta. Non é verdad. Sí. Nah. Sí, que sí, claro. Sí? Sí. Escoida, tes uns pendentes Sí. chulísimos, Tintín. Fixadevos nos pendentes de Begoña, que se vexan pa outro lado. Aí, mira, é Tintín. E do outro lado... Milú. Ves? Que bonitos, Dunha tenda de Verín. Sí, son moi bonitos. Ah, que sí. Regaláronchos ou compráchelos? Compreinos. Que dis? Gastáchelo carto, Gastei pasta, sí. Oh, que pasada, Estás a tope. Bueno, Xulio, como estás? Ben, Ben? moi ben. Ti eres así seco. No, eu non treo pendientes. Nin trenza. Non, Hoxe non. non. E non te Pero daches... xena un día, Escoita, estás depresivo E por qué? porque palmaches onte. No, a eso estou acostumbrado. Xa. Sabes que pasa? Que está pasando hoxe? Que ainda non me trabei. Dalle tempo. Señoras, señores, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Mercedes de Vilanova. Hola, son Mercedes de Vilanova. Vou-vos a decir como fago eu os tirabeques. Primeiramente, collo os tirabeques, corto as puntas, lavos e puños a escurrir. Collo a sartén, un pouco aceite, botolle 3 allos picados, pico unha cebola e botolla hasta que se dore. Botolle un pouco sal e cando estea a cebola dorada, botolle os tirabeques. Botolle unhas areas máis, deixos dorar hasta que estean feitos. Cando estean feitos, emplatar. Tirabeques que imos cociñar hoxe no A Voltas co Prato, algo clásico, mítico, podemos decir que son primos irmáns case dos chícharos, non? Sí. Mais ou menos, fixadevos que bonitos son, que se vos fixades ben, eu creo que hasta se ven as lagrimiñas que ten dentro, non? Sí. Non sei Claro, se hai se xente vos na casa, entendos, non sei se se hai vos xente na entendes. casa o verá, pero parece que sí, Mira, é crujiente. A ver, onde está? Onde está? Mira, Aí. Así, a través do teu cerebro. A través do meu cerebro, aí. Aí vese, non? Sí, exactamente. Cantas ideas teño aí dentro, Sí, mira, 1, 2... Bueno, tirabeques é o que propoña Mercedes, que é algo que se leva cociñando en Galicia toda a vida. E ademais está de temporada, xusto agora, Sí. non? Ata principios de Sí, xuño, ricos. máis ou menos, non? É a Sí. temporada do tirabeque como Sí. reteño. Que vas facer, Begoña? Pois eu vou facer outra cousa completamente diferente. Xa. Vou facer uns tirabeques recheos. E dirás, puxaches-te louca, non? A ver, Vou facer- estar máis tola que estás do normal tampouco é difícil. Pero hoxe vaiche encantar. O sea, vas coller un tirabeque... Vou coller un tirabeque, vou no rechear cunha pastiña que vou facer con queixo, crema e atún, e despois vounos a fritir, vounos a rebozar cun rebozado moi diferente, e vounos a fritir cunha cousa que é como se foran mini palomitas despois. Que dis, muller? Sí, Que dis? tranquilo. Escoita, a ver... Estás dando algo? No, Sí. porque Chama a ambulancia. eu respeto moito a xente que está na casa vendo o programa. Eu entendo que alguén lle botaría a mão ao corazón agora mesmo dicindo que vai facer esta muller. Non creo. Estás segura? Bueno, tú valo probar, a ver que pasa. Eu probarei. A ver que che parece. Xa vos direi algo aos da casa, vale, a ver como está. Xulio, ti que vas facer? Pois eu vou facer un salteadiño, como di a nosa invitada. Algo normal. Algo como di Armanda, algo tradicional, super rico. Voulle dar uns toquiños así diferentes, pero moi sinxelo. O que nos gustou en Galicia de toda a vida. Eso, Sin Pa que- andar con historias. A ver se gaño, para non arriesgar, tamén. Bueno, pois a ver se gaña Xulio ou gaña Begoña. Hoxe cociñamos tirabeques, no A Voltas co Prato quedamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. Atención á señora Recheos. Madre mía, mira A que me ver. teñen chamado cousas, pero señora Recheos... Que está na guai, miña vida. eh? Está guai, sí, Está bastante guai, ben, eh? sí. A Mira, señora primeiro vou Recheos. cocer uns ovos. Vale, Ah, porque- estaba preocupada, isto non o sabedes na casa, pero estaba preocupada porque vai cocer os ovos en directo. Sí.
e ten medo de que non lle cozan. Ou que non me pelen. Ou que non che pelen. Porque claro, o de cocer o ovo máis ou menos canto tempo leva, porque hai... Depende se é alta montaña ou baixa. Non me fastidies. Non empeces cas túas historias. No, home, sobre entre 10 e 12 minutos, O sea, máis por ou exemplo, en Foz, que están ao ras do mar, menos. Eso nada, cocen Tar- en 8. cocen 8. En Ríos, En Ríos en 12. en 12. Vale. Mira, voulle botar un pouco de vinagre. Por qué? Porque van pelar moito mellor despois. Levan sal e vinagre, vale? Espera. Isto interésame porque eu son trenquísimo para moitas cousas, pero para pelar os ovos moitísimo Mira. máis. Bótaslle un pouco de vinagre porque faz que Sí. salga a casca mellor. Sale casca mellor, sí. E non lle co afecta vinagre. no sabor? No, non lle afecta no sabor, para nada. Pois, como diría eu, saltou a noticia. Temos un truco novo na volta co prato. Botar vinagre a hora de cocer o ovo. Bueno, E nada, vamos facer o recheo. O recheo é moi fácil. Ajá. Mira, máis ou menos vamos usar 200 gramos de queixo, crema. queixo crema. Queixo crema. Vale un queixo crema calquera ou ten que ser un... Home, se é galego mellor, non? Home, si, muller. Eu prefiero que sea galego. Ten que decir, que da igual Sí, a ver. a grasa que ten, todo da No, igual. un queixo crema. Vale. Un queixo crema que encontramos en cualquier súper. Perfecto. Sin problema ningún. E unha latiña de atún. Pero do grande. Sí, unha latiña grande. Vale. De atún. Quero recordar á xente que isto que está facendo Begoña vai ir dentro do tirabec. Sí. Vai ser o recheo das vaíñas do Bueno, tirabec. temos non? moita máis. Isto pode dar casi para unha cesta desas que hai. Bueno, se algunha vez vistes isto, por favor, chamade ao programa 664-4834-19, sabedes que é o teléfono da Voltas co Prato, e contádenos se vistes algunha cousa como esta. Mira. Porque eu realmente nunca o vi. Un pouco de orego. Ajá. Botei xa unha culleradiña de concentrado de tomate. Outra. Xa temos. 2 culleradiñas De de... concentrado de tomate. Vale, ourego, Orego. pimenta, E agora estou botando pimenta. E agora o que vou facer é o que máis te gusta a ti. bater, non? Xa, pois, antes de que batas, marcho con Xulio Mato. Veña, ponte a bater. Ala, vamos con Xulio. Por certo, non lle dixen á xente que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez. E 50 de outra. Moi atentos ao que pasa hoxe na Voltas co Prato, porque hai cartos hoxe. Home, claro. Que hai estás cartos facendo todos os ti? días. Hai cartos todos os días. Estou troceando a verdura Vale. porque a vou escaldar uns segundos para despois salteala, que sea un salteado moi rápido. Isto é un pemento verde, non? Iso é pemento verde, aquí teño pemento Pemento vermello. Vamos a ter un salteado bastante colorido. Por qué? Porque se lle damos este toque de fervor E a ás cortarlle a verduras, cocción. cortamos a cocción con xeo, entón que activamos a... Clorofila. Eso é. Vamos! Entón conseguimos que potencie moito o color. O sea, quedan como os colores máis vivos, Claro, así, quedan non? máis vivos. Máis Entón, vermello, os máis verde, Vamos a vale. empezar polos pementos, Como nos gusta. porque lle leva bastante máis tempo facerse. Vamos a seguir ca cenoria tamén polo mismo. Vale, entón tes pemento vermello, pemento verde, que é curioso, estado vendo na casa como van soltando cor os pementos. Vedes por aí como se está poñendo laranxa máis verde, máis clariño. Están Sí, pero soltando mira, e agora o vamos pigmento a ir todo. sacando xa. E cortar e a cocción. Ves como é solo un segundo, isto é tempo real, aquí non hai Nada máis. magia, Nada máis, porque despois vámonos saltear, Xa, quedan xa, super xa. ricos porque van quedar ao dente, Ala. sin quedar cruz, van ter un toquiño así, porque a ver, Pero puxéchelo moi pouco tempo. unhos segundos, ves, como viche, foron uns segundiños solo. Vale, E agora vamos a vale. deixar aí que vayan enfriando. E agora o mismo, ca cenoria. Moi Despois ben. vámonos saltear con un poquinho de allo tamén, entón vamos conseguir que se nos cociñen de todo, pero que non queden pasados. Ostras, Porque que aquí, guai. que pasaba moitas veces cando se deixaban as potas cas verduras e se iba a traballar a horta? E ti crees que aquí somos moito de cortarlle así a cocción ás verduras ou... Pois cada vez máis, entendo, porque cada vez se disfruta máis da verdura así. Que Mantén moito máis o eu sabor nunca e a vin a textura. miña boa botar as verduras en A tua xeo. boa non, pero seguramente a tua nai igual sí. E a tua moza igual tamén. A ti seguro que non te... A min seguro, eso seguro. A ti seguro que non. Seguro que non. Pero ves, mira que color. Sí, queda moi Mira bonito. que color tiña aquí e como se potencia o color Fixades. verde. Fíjate, ves? Sabes que pasa? Que agora teñen que estar vos. Claro, van a estar Que vos. si non están vos, de que nos vale? Pois non nos vale de nada, como Claro, aquí. como a min, exactamente. Bueno, vamos ver que lle parece a convidada de hoxe. Imos chamar a Mercedes de Vilanova. Un aplauso para ela. Ai, Mercedes! 2 por 1 temos hoxe. Achegadevos. buenas tardes. Achegadevos. Boas tardes. Hola, Mercedes. Muy bien, Que tal, como estás? encantada. E ti és? Zaira. Zaira, neta. Que tal, como estás, Zaira? Bien. Estás ben? Estás contenta de estar aquí? Sí. Sí. Sei que lle justo o programa, chivaron. Sí, justo o Que programa. me truxo a min aquí? Que dis? Ai, non. Trouxéchele ti, Zaira. Bueno, isto xa é increíble, eh? Dille porque o vemos sempre. Que, Bueno. que podemos. Sempre que podedes vedelo xuntos. Sempre que podemos, vémolo.
Pois mirade, Mercedes propoñía unha receita de tirabeques con zaira, xa podemos incluir tamén a zaira, e imos ver que propoñen os nosos cociñeiros, vale? Muy bien. Veña, vamos con Begoña, vide por aquí as dúas. Pegadevos aquí. Bueno, Zaira, podes hola. poñer aquí, veña, aí está. Hola, Zaira, hola, aí está. Mercedes. Hola. Que tal? Muy bien. Pois eu contovos que a miña proposta é algo moi diferente. Sí. A ti gustan as palomitas? Sí. Sin maíz. Sin maíz? Pois é complicado, xusto. No, pois as miñas son sin maíz. Mira tú que ben. As túas son sin millo. Son sin millo. É un millo pequeniño, pero realmente, mira, o grano que é. A ver, Es muy pequeño. É moi pequeniño, moi pequeniño. Entón, o A que ver. vou facer é Espera. rechear os tirabeques. o sea, vas e rechear despois- os tirabeques. Sí, e por vounos freír con esas mini palomitas. Son mini palomitas. Bueno, É o Zaira. rebozado que vamos usar. Zaire, ti vires algunha vez isto? Na túa vida? Víralo algunha vez? En serio? Os tirabeques así que lle boten dentro eso? Dentro no. Ah, a mí se me parecía. E ti, Mercedes? No. No. Mira, Pero vou a a todos rellenar. aprende. A todos aprendes, é verdade. Vou rellenar. É un A paté, todos é un paté aprende. que fixen un poquinho de atún, un poquinho de queixo crema e un poquinho de tomate concentrado. Botelle un poquinho de orego e non ten máis nada. E agora, ves que cerro a vaina así Ajá. e xa está. É moi fácil, porque mira, abrímola, deixo sempre o que é o granulo As- para a parte as da grans, as baixo, lágrimas por debaixo, as sí. lágrimas por debaixo, collemos cunha manguiña, metémolo. Este paté ten feito moita xente en casa, que é un Sí, paté sí, moi sí, sinxelo. Está moi sí, fácil. Se non queremos usar o paté, pois, podémolo facer con queixo crema, simplemente. Bueno, ¿Así? Esto está sendo unha cousa un pouco rara, Begoña? Sí. Xa verás que rico está. E ti crees que vai estar rico? Digoche que sí, que xa o probei. Zaira, ti crees que isto vai estar bo? Dille que sí. Bueno, Hai que probar porque para lle dixo saber. Mercedes, Dille, porque hai que probar para saber. Hai que probar para saber, eso é claro. verdade. Ti tamén Temos que pensas que vai probar. estar bo, non, Mercedes? Tamén hai que probar para Hai que saber. probar. Pois vamos ver que fai Xulio, a ver que vos parece que está facendo. Veña, tirade pali para a mesa de Xulio. Vamos alá. Hola, buenas Zaira, tardes. que tal? Benvidas. A ver, mira, eu estou Zaira está impresionada, estou escaldando unhas verduriñas, que estas xa as teño escaldadas e frías. E mira que colorido máis bonito están collendo, Teño zanahoria, pimento vermello, pimento verde, unha ceboletiña e os champis e os tomatitos que eses nos escaldei, porque eses xa se van facer así. Ajá. E agora teño aquí os tirabeques que tamén os escaldo. Se falle Vamos a exactamente o poñer a mesmo, Sí, non? ah, pues, Facemos porque sí. exactamente o mismo, para que mira como cambian de color. Sí. Vamos a mira, Zaira, vou enseñar un de antes e un de agora, vale? Para que vexas a diferencia de color. Vale, vale. Mira, este é o Mira, que mira, teníamos mira. antes e este agora. Mira como cambia o verde, ves? Es más Como é un verde oscuro. moito máis brillante, Es máis claro. eh? Este Que máis pasada. apagadiño, este máis vivo. Sí, Entón, con eso vamos conseguir que nos quede máis Máis bonito. colorido e Máis bonito o prato. Con este vamos a poñer aparte porque como é o protagonista de hoxe, vámoslo separar e vamos a botar máis cantidad de tirabeque que das outras verduras. Pero Xulio, antes de mandalas á zona de sufridores, quero que lles contes un pouquiño, ademais do salteado, que vas facer. Además de eso, mira, vou acompañar con uns fideos chinos que vamos fritir, o sea, que vamos cocer, perdón, e despois vamos saltear tamén. E teño aquí unhas xouviñas, gustan as xouvas? Sí. Sí. Pois vámonos A pasar. Mercedes, a Zaira non sei, a Zaira tamén. Gustan as xouvas fritas? A Zaira non. Non. Ui. Bueno, pois Pero a ti, probé. tira probes. Proba. Proba a Mercedes. Son dos produtos de tempada, tanto tirabeque como a xouva, entón vámola pasar por un poquinho de soya e por sésamo, e vámola planchar un poquinho solo, para que non se nos seque. E sabrás que, polo menos vai che quedar chulo. Despois, se che gusta ou non, xa mo dirás. Xa é outra cousa. Bueno, pois, Mercedes, Zaira, Mercedes, chegou un momento no que me tedes que dicir cal das dúas receitas credes que vos pode gustar máis. Voulle preguntar á avoa, vale, porque ela é a que vai probar despois. Igual che deixamos a ti tamén. Probamos as dúas e despois decimos. Probades as dúas? Home, normal. Vale, así. E tamén, verdad? Sí, señor. Vale, pero Mercedes, cal crees que che pode gustar máis das dúas? Non che podo dicir. Non sabes? Non che podo dicir. Non sabes? Non. Bueno, pois non pasa nada. É o momento de que vayades á zona de sufridores, que vos sentedes naquelas cadeiras, despois chamámosvos, vale? Moi bien, gracias. Veña, un aplauso para as dúas, para Mercedes e para Zaira, que están con nós con a volta co prato. A boa e neta, hoxe. Atención. Atención, Galicia. mira. Atención. Estos son os fideos de arroz, ves? Sí. Metémolos en agua fervendo, Sí. aproveito a mesma agua que utilicei para as verduras, e simplemente 3 minutos de cocción. 3 minutos vámonos escurrir, vámonos enfriar e vámonos reservar para despois para o salteo. Ves como se van hidratando xa? Sí, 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 sí. Como van ganando corpo? Sí, sí. Estás oriental, Esto- ca soia, no, cos sí, fideos, estás sí. así oriental, gústame, gústame. Este prato, por exemplo, para xente que é celíaca, que non pode, que é intolerante ao glute, Sí. eliminando a soia da ecuación, Sí. podría comer Porque todo son fideos de arroz, perfectamente. non? Son fideos de arroz. Claro, claro, Entón, claro. Aquí temos unha solución moi... Mira, ves como van collendo color, Sí, sí. a cor blanca?
Bueno, xa está moi de moda. Agora está moi de moda, xa sabedes que hai en calquera supermercado. Chamada telefónica. Creo que imos a Cambre. Nieves, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Estás ben? Vale, nós contentos de Moi que ben. estés ben. Mira unha cousiña, ti és de Tirabeques ou non? Bueno, non moito, pero... Vou Xa. comendo. Xa, valos comendo cando non hai outra cousa, queres dicir? Sí, é que hai poucas veces. Bueno, ademais agora están de temporada. Non sei que che parecen as receitas que están facendo os cociñeiros. Ben, pero quizá me decanto máis polos recheos. Ui! Gracias. Ui! Decántase Alguén que ten polo de confianza en min. Begoña. Pero por que, Nieves? Por que non lle gustan os tirabeques? Non sei, é unha innovación. Hai que arriscar, hai que Claro. arriscar. Sí, sí, bueno. Non é que te nada en contra de Xullo, pero bueno. No, Home, espero, non tes espero, nada en non pasa contra nada, del, Nieves. pero non lle dabas o teu voto. Non. Xa. No, eu non te xulgo, o que ti digas, Nieves, eu o que ti digas. Bueno, Tiña Nieves, que probalas, pero bueno. pero sabes que podes facer para probalas ves un día e xa está. Ai, bueno, cando me invites, eu encantada. Xa estás invitado, Vas a arrepentir. Estouche mandando a invitación agora mesmo. Vale? Vente cando queires, debeu marchar xa. Bueno, Nieves, No, vente. no, sigo aquí, sigo aquí. Digo que vente cando queires, un bico grande, vale? Vale, graciñas. Veña. Chao. Chao. Un bico. Hasta logueño, chao. Bueno, como quedan eses fideos? Pois mira, xa están. Xa lle dei Chinos. unha 3 escaldada minutos, dun par de- 3 un minutos par e de fixadevos como quedaron. Un par de Que pasada. minutos ou 3, mira, ves? Hola. Ten queda moi ben. Quedan soltiños e despois vamos terminar de cocer tamén con toda a verdura cando saltemos. Claro, chegas con fama a casa, 3 minutos a cocer, xa está. E xa está. E xa os E non fai comiches. falta comprar eso que ven preparado. Aí está. Que é todo glutamato. Isto Aí está. falo na casa, hai que Aí cociñar está. un poquinho, que non Facedelle costa caso nada. ao médico, Non costa nada. nutricionista, Xulio No, Mato. pero é verdad. É verdad. Aquí ves algo que non sexa saludable. No, cando dis a verdad, é así. Eso, que é poucas veces, non me quentes. Non Vamos me con quentes. Begoña, vamos deixar aquí ao seu rollo. Vamos. Begoña, que está rebozando? Equeando. Tirabeques rebozados. Pouco a pouco, que Tirabeques recheos lévame tempo. e rebozados. Sí, mira, explícoche como se fai. Sí, por favor. Mira, paso por clara de ovo batida, un Clara poquinho nomais. batida, clara solo. Ves, Vale. para que me quede blanquiño despois, non Sí. quero un rebozado así moi amarelo. Recordamos a xente que está recheo dunha crema de atún, Sí, mira, vouche dar a queixo probar. crema. Vasme dar a probar? Para que teñas un pouco de confianza en min, ahora. Perfecto. Toma. Sí, sabe que me vai a encantar isto. Queixo Sí. crema, atún. Todo que sea con queixo. Oh. Oh, está riquísimo. Sí, Oh. gustache. Está riquísimo, riquísimo. Pois entón imagínate dentro dun tirabeque. Eso xa é espectacular. Mira, Xa é o e ahora este mellor. millo miúdo, que se consigue en cualquier supermercado, a día de hoxe xa o hai en todos lados. Ves? Sí, en calquer sitio. Ves que bonito queda? Sí, moi chulo. Unhas boliñas así pequeniñas e depois o que van facer é quedar crujientes. Queda como moi bonito tamén para os cativos, non? Que lles Sí, queda podemos- moi guai para os cativos. É graciosillo. É sabes, diferente, gracioso. sí. Que guai. É diferente, para que coman así un pouco de verduras e tamén... Mola. Están sin cocer. Poderíanse cocer, pero neste caso, pois, non lle fai falta. E despois que vas facer fritilos, De por entendo, bonos non? fritir, sí. Bueno, Así. moi curioso o teu tirabeque, é moi curioso o millo. Sí, O millo ese. non o conocías, non? Creo que xa utilizamos unha vez ou así, pero nunca o vira, nada máis que aquí. Non sei. Eu non, é a primeira vez que uso aquí. A ver. Sí, Vale. Ten unha textura así moi chula, Sí. Sí. É como un grauciño guai. de trigo. Sí. Claro, se non tes... A ver, se non tes esta fariña de millo pequeniño, o que podes moi facer guai. é usar, pois, Sí. o típico dos desayunos, podes usar fariña de arroz, podes usar fariña de garbanzo. Hai posibilidades mil. Sabes? Bueno, o bo é que podemos rebozar co que nos dé a gana ou co que máis nos guste. Exacto. Non? Sí, sí. Por veña, queda aí rebozando e traballando, que se che dá moi ben o Mellor que traballo. O traballo dáse che genial a ti. E mentras tanto vamos a contar a Galicia 4 cousiñas, porque os tirabeques tamén se coñecen como chícharos de neve ou de azucre. E son unha variedade temperados chícharos cunhas vaiñas tan tenras que resultan comestibles. Son recoñecibles pola súa cor verde clara e brillante, e cando están no punto son case transparentes. A súa tempada é algo reducida, así que non sempre é fácil atopalos no mercado. Hoxe, a verdade é que tivemos sorte, e xusto por iso aproveitamos. En Galicia facémolos salteados, pero tamén acompañan peixes e carnes nalgún guiso de primavera. E, por suposto, están as propostas de Xulio e de Begoña. Sorprendentes e riquísimas, iso segurísimo. Lembra de tomar nota e probar para criticar. E se tedes dúbidas, para iso están as nosas redes sociais. @avoltascoprato. E hoxe xa somos
4.000, así que estamos contentísimos. De feito, non podemos estar máis contentos no programa gracias a vos que nos vedes todas as tardes. E Xulio, incluso Xulio, está feliz. Fixadevos na cara que ten. Fixadevos na cara de Xulio. Cara de Xulio. Estou feliz, Mira que gracias cara. por seguirnos. Mira que cara. Dille aí a xente. Dillo, outra vez. Estou feliz, gracias por seguirnos. Exactamente. Mira que felicidade, que felicidade. Que home. Mira que salteado. Mira que salteado, Mira, isto sí que estos son as cores da felicidade, ves? De verdad. Sí, sí. Mira, a ceboleta, o champiñón, Sí. a cenoria, os dous pementos das dúas cores. E os tirabeques. E os tirabeques, como ves, deixei parte da verdura aquí Por qué? para que predomine o tirabeque, sobre todo. Porque xa que é o noso protagonista, pues vamos que teña máis presencia, vale? Vamos deixar que teña máis presencia. E agora simplemente lle vou botar aí Tes eses tomates cereixa, eses cherry, que vas facer con eles? Eses tamén lles vou botar aí. Agora vounos abrir para que solten parte do seu jugo Dentro. e nos axuden a cocer. Vale, vale. Moi ben. Entendes? E no último Qué momento bonito, será cando botemos o fideo chino de volta. Eso é o último. Eso vai ser o último de todo porque está a falta dun minuto solo O de que menos cocción. tarda, non, en facer. Eso é. Eso está xa a falta dun minuto. Tamén podemos facelo aí directamente, botando en seco, Sí. pero entón, ao ser unha verdura que xa escaldamos, arrisgámonos a que se nos pase de cocción a verdura. Entón, Vamos coa pregunta de concurso, Xulio. Sí. 50 euros en show. Que prato prepara hoxe Xulio Mato? tirabeques salteados con xouvas. Sí. Tirabeques e xouvas, ou como digo? Tirabeques salteados con xouvas. con verduras salteadas, xouvas, Eso. o que queires. Tirabeques salteados con xouvas. Tirabeques salteados con xouvas vale. A min vale, a ti vale, che. A min si che vale a ti, sí. O sea, a min vale, a ti vale, che. A min perfectamente. Pues Si entón estás, valnos- ti estás conforme. Madre mía. Sí, Pois eu estou conforme. Pois veña, tirabeques Madre mía, que salteados con tontería xouvas. tedes. 664-4834-19 chamade porque hai 50 euriños. Estamos a final de mes, Hombre, Eh, eu empecé o día 15 con final de mes. 50 euros, Ti xa os gastaches que o día 10, non? No, empecé o día 15 con final de mes. Bueno, deixamos aquí salteando a Xulio que ten un aspecto maravilloso, unhas cores preciosas e marchamos con Begoña Vázquez. Ve, xa teño os huevos aí quinxeo. estás fritindo. E xa estou fritindo. Ves que cor lle collen? Ala. Mira que chulo. Isto para así para un aperitivo, queda genial. Eso que é aceite de xirasol. Aceite de xirasol, Vale, sí. vale. Ai, Mira, queda que moi bonitos. chulo, rebozado, Sí. non? Moi bonito. Xa os vamos ir quitando, porque ao final isto non están cociñados, pero solamente ca fritura xa se fan. Pero, escoita, Que, pouco tempo os fritiches. claro, nada, isto é nada. Simplemente que collan así un pouquiño de cor. dourado, xa o temos. Bueno, Ves? eu creo que estamos diante dunha das exclusivas da cociña en Galicia. Hoxe Begoña está facendo tirabeques recheos e rebozados con millo especial. Un millo pequeno. Un millo pequeno. Se hai algún afectado, algunha afectada, algún cociñeiro ou cociñeira que diga «Iso é unha aberración!» Chamade ou a voltas co prato 664-4834-9. Queremos ver como lle dicides cousas inapropiadas a Begoña. Yo, ou que contesto. No, queremos ver o que contesta Begoña. Decides algo. Vamos a repartir cartiños, veña. Vamos alá. Amparo de Vilagarcía, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Estás ben? Vamos Moi ben. vamos ir con Xulio, que pregunta é del e seguramente quere dicirche algo, porque ele é así é falador, é botado para diante. Hola, Muy Amparo, bien. buenas tardes. DJ, hola, Hola, Amparo. boas tardes, Xulio. Buenas tardes, Buenas benvida. tardes. Amparo, que eres de comer tirabeques ou non? Sí, Gústanche? sí, por supuesto. Pero nunca os comeras como está facendo Begoña, eso seguro. Ah, no. Xa. Eu a antigua usanza. E como son a antigua usanza? Pois son recocidos e despois pois salteados con un poquinho de xamón, Oh. un poquinho de, pois unha pancetiña, Que rico. chorizo. Unhas xouviñas, verdad, Amparo? Oh, Unhas que xouviñas. Sí, Unhas sí, subiñas. Bueno, Amparo, seguro que sabes a resposta da pregunta dos 50 euros, así que vamos alá. Que prato Bueno. prepara hoxe don Xulio Mato? Ai, que me colliche, carajo. A ver, Home, a ver, Amparo, Amparo, A ver. estálo vendo aí. Que é o que está facendo? prepara un salteadiño de verduras, de tomate, pimento... Sí, está, as verduras xa me valen. Con que? Que máis? Con que tirabeques... E máis? Vai poñer xouviñas... Moi ben, xa está. Bueno. Amparo, pouco máis e podes vir ti facer a receita, Bueno. Bueno, no, sabíalo todo, moi ben, moi ben. moi ben, moi ben. Bueno, Amparo, coa habilidade que tes para reter as receitas, tes que vir un día ao programa. Bueno. Eso máis
máis delicado para min. Bueno, non pasa nada. A invitación está aí. Si queres e podes, vente cando queiras, vale? Moitas gracias. Veña, un bico grande. Gracias. Chao, chao. Chao. Hasta logo, Chao. chao, chao. Begoña, non sei como vas, imagino que... Vou ben, mira, estou fritindo e agora vou facer como un tipo de mayonesa que vou facela co ovo cocido. Eso está está dando moita caña, Begoña? Si, ten cuidado que tú eres bastante propenso ás queimaduras. Sí, eu queimo moi fácil, Sí. moi fácil. E ti non te queimas porque non tes sensibilidade. Porque te poño de escudo. Bueno, entón, vas Mira, facer unha vamos a facer salsiña... unha mayonesa. Con ovo cocido. Moi Ajá. sinxela. Vale. Apago o chesto. Sí, por favor. Vale. Vale, temos aí que os ovos. 3 ovos, uns 200 de aceite de oliva. Non me apago. A min esta gústame con oliva. Non me apago. Se lle das ao menos, Vale, non. perfecto, tens razón. Vale, entón, mayonesa con aceite de oliva. E E ovo agora, cocido. exactamente. Vale. Bueno, pois vamos deixar aquí a Begoña facendo isto porque fai un pouco de ruido. Marchamos falar co público da Voltas co Prato. Veña, vamos falar con Mercedes e con Zaira. Vamos falar. Un aplauso para elas, que están aquí, son maravillosas. Dale un aplauso, home. A máis fixado vos canta xuventude temos hoxe aquí, Todo xente xoven, dá gusto. Mercedes, Hola, buenas. que tal, como estás? Eu ben, Igual eres a máis maior hoxe do público, seguro, Seguramente. Seguramente. Entón eres voz autorizada hoxe. seguramente. E probablemente Zaira sexa a máis nova do público hoxe. Pois seguramente. Temos aquí a máis maior e a En máis nova. Galicia xa sabes que somos... Sí, de moitos anos, vivimos moitísimos anos, é así, é así. Sí, Contame, señor. Mercedes, que che parecen as receitas que están facendo? Ben, ben. Son cousas novas. Son cousas novas que ti non faz a menudo. E dixéchelo como un pouco... A ver, ti cal tes máis ganas de probar? A de... Non vou decir ninguna. Sí, claro, tens que dicir no, un- no, no. no, no. E Zaira, cal tes máis ganas de probar? A de Xulio ou a de Begoña? Begoña. A de Begoña! A de Begoña, Xulio! Saltou a noticia. Zaira prefire a Begoña. Veña, vamos para lá, damoslle outro aplauso. Grazas por estar con nós hoxe aquí na Voltas co Prato. Vamos con Xulio. Xulio, de verdad, Que? Zaira prefira a Begoña. Sí. Está guai que Bueno. Zaira prefire a Begoña. Home, claro, para ti sempre está guai que... Inda no, as xovas que non lle gustan, pero as verduras van lle gustar. Bueno, veremos. Hola, que pinta, Ves, está unas... Oh, que ben a recenden ca soia. Botácheslle soia, non? Metinas en soya, e aquí teño Sésamo, un non poquinho de era? sésamo, entón simplemente marcamos a parte de abaixo, Hola. porque así se nos vai cociñar toda, pero non se nos vai quedar seca. Ah, solo lle pos sésamo pola parte de abaixo. É polo único lado que se vai a cociñar aquí. Vale. Pero entón, ves, como se está cociñando por riba tamén. Sí. Esta Está no xa vendo aí estiño. na casa, estabades vendo aí, que guai. Esta xa estiño. Entón Moi agora ben. vamos mirar, vamos confirmar que están cociñadas por baixo, Perfecto, que xa maravilla. casi están. Moi ben. Eso vai dar un toque crocante. Pois chegou o momento de empratar, Xulio. Pois vamos a empratar. Estás un pouco cheo de sésamo e de soia pola cara, pero non pasa nada. Non me digas. Vai a empratar, Xulio Mato, un pouquiño, si, non pasa nada. Vamos ver a Begoña mientras tanto. A ver, Bego. Aquí vou. Eso que é a mayonesa? A mayonesa. Sí. Mayonesa E agora vou de poñer ovo aquí nunha cocido, cestiña. Mayonesa de ovo Aí vamos. cocido. Eu creo que podemos repartir cartos, non sei. Cando queiras. A ti que che parece? Sí, Crees ben. que é o seu? Veña, pois vamos alá. Que salsa fixo Begoña para acompañar os tirabeques? Mayonesa de ovo cocido. É moi fácil, este é máis fácil que a anterior. Que salsa fixo Begoña para acompañar os tirabeques? Mayonesa de ovo cocido. 664-483419. E chegou o momento de levantar a Mercedes e a Zaira. Un aplauso para elas. Vidil por aquí, por favor. Vamos alá. Vidil por aquí. Poñedevos aquí, porque chegou o momento de probar. Poñedevos aí, por favor. Estás preparada, Zaira? Sí. Sí. Zaira solo quería vir ao programa para este momento. Veña, vamos alá. Cando queirades, podedes ir probando, porque nós temos que repartir cartiños e ademais hai que dar paso aos compañeros de Hora Galega que están aí petando na porta. Ai, Mercedes, que nervios, que tensión. Vamos alá. Hola, Nieves de Vila Santar, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Pois imos algo por 50 euros. Que salsa fixo Begoña para acompañar os tirabeques? Mayonesa de ovo cocido. Moi ben! 50 euros que marchan para Vila Santar. Nieves. Gracias. Nada, home, nada. Encantadísimos. Vente cando queres por aquí, vale? Encantada de ver o programa, gracias. Un placer que nos vexas. Veña, un bico grande. A vos tamén. Chao, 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 chao. Chao. Ui, hai tensión aí, Zaira,
Taira está un pouco nerviosa, moi estáse quente, queimando. Os dous Taira están moi que está bos. nerviosa. Mercedes, Os dous probaches? están moi bos. Espera. Mercedes, despois de probar, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Xulio Mato, señalou xa directamente. A don Xulio gañou a tradición diante da innovación no día de hoxe no voltas co prato, pero tiñan moi boa pinta as dúas receitas. Señoras e señores, xa saben que aquí facemos receitas todos os días, así que queden na galega, queden coa hora galega, pero mañá máis cociña no voltas co prato. Chao, ata mañá.